A importancia do sono. Un terzo das nosas vidas pasámolo dormindo. Dormir rexenera as nosas células. A postura, o grau de ruído e a temperatura ambiente son esenciais para un bo descanso. Postura. En xeral, un bo sono precisa dunha posición corporal horizontal. Únicamente enfermos cardiovasculares deberán elevar a cabeza ou as pernas. Tamén se aconsella a persoas con refluxo que durman elevando o cabeceiro da cama ou sobre o seu lado esquerdo. Nunca sobre o dereito. Aconséllase dormir sobre colchóns de firmeza media e amplos que permitan cambiar de postura con facilidade. A almofada. Unha boa almofada debe permitir respirar ben, aliviar presións cervicais e mandibulares e manter a columna e o cráneo recto. Ruído e luz. Recoméndanse camas e colchóns de materiais non metálicos para evitar crepitacións. Tamén eliminar a luz brillante de tablets e móviles preto dos ollos. Temperatura corporal. Un ambiente de 20 e 21 graus, humidade entre 60 e 85% e roupa de cama e colchón transpirable axudan ao corpo para realizar os cambios térmicos necesarios durante o sono. Oxigenación. As apneas e hipopneas deixan sen oxíxeno ao noso organismo e son un factor de risco de moitas enfermidades cardiovasculares e metabólicas. Comprar un bo colchón. Os expertos recomendan colchóns con factor de soporte SH igual a 2, onde a parte superior do colchón é 2 veces máis suave que a inferior. Cando cambialo? 10 anos é o tempo medio estimado de vida saudable dun colchón. Ademais, un bo somier multiláminas alonga a vida do colchón e déixao respirar.